Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Un día máis estamos na radio e na televisión municipal de Cerceda, tamén en internet, se queren, en rtvcerceda.com, co informativo local. Hoxe é venres 23. Imos a falarlles de un contacontos, os que nos sigan no informativo do mediodía están a tempo a disfrutar del, os máis pequenos da casa, pero mañán hai sábados de baile, do que falaremos tamén, como do servicio de pediatría, que vai a estar xa de novo toda a semana en Cerceda, no Centro de Saúde de Cerceda. En canto ao DNI, que sepan todos que o DNI se pode renovar en Cerceda a próxima dentro de 2 semanas, a principios do mes de febreiro. O CPI, o Cruce de Cerceda, conmemorou o pasado mércores os 50 anos que terán no mes de marzo unha celebración. Falaremos das probas para a obtención da ESO para maiores de 18 anos e do programa de promoción da saúde que se está levando a cabo. Falaremos de doazón de sangue, da recollida de lixo voluminoso e do punto limpo. Tamén dos deportes. Esta fin de semana temos de novo encontros na maioría dos equipos do Concello, e pasaremos todos eles. E por último, en canto tempo, seguimos ca influencia desa potente borrasca chamada Ingrid, que nos seguirá traendo tempo desapacible. Como decíamos ao principio do informativo, se nos siguen no informativo do mediodía, están a tempo aqueles que queiran disfrutar para os máis pequenos da casa de un contacontos. Hoxe venres, día 23, hai un contacontos na Biblioteca Municipal de Cerceda e ás 5:30 da tarde, insistimos, para os máis pequenos da casa de 0 a 5 anos, o contacontos se chama A Viaxe de Nano, de xeito gratuito ás 5:30. E mañán sábado hai unha nova edición do programa Sábados de Baile. En este caso, mañán sábado 24 ás 7 da tarde e ata as 10 da noite no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho. Na primeira planta, o dúo Charada será o que poña a música e logo, evidentemente, todos os asistentes á diversión. Esta nova actividade de Sábados de Baile pecha as deste mes de xaneiro. No mes de febreiro volve a haber outras 2 actividades de sábados de baile. Diversión para todos os que queiran achegarse. Mañán sábado 24 de 7 da tarde a 10 da noite o dúo Charada no local social de Cerceda. E como xa informábamos onte, o servicio de pediatría estará toda a semana no Centro de Saúde de Cerceda. Ante as queixas dos pais pola supresión do servicio de pediatría, que en concreto os mércores, o Concello de Cerceda, a través do seu alcalde, Juan Manuel Rodríguez, contactou coa xerencia do área sanitaria da Coruña para xestionar este problema, como xa se fixo noutras ocasións. A noticia é que dende xa esta semana se recupera o mércores como día de consulta de pediatría, quedando así o servizo disponible todos os días da semana, de luns a venres. Hai anos que a área de pediatría de Cerceda ten sido xeto da acción política institucional por parte do Concello, porque xa foi protagonista en varias iniciativas, incluso parlamentarias, por parte da nosa exdiputada autonómica Begoña Rodríguez Rumbo, que, por outra banda, tamén constituiu o motivo de múltiples conversacións que leva mantido o Concello de Cerceda a través actualmente do seu alcalde, Juan Manuel Rodríguez, con responsables do Sergas. Cerceda é un concello cunhas tasas de natalidade con tendencia ascendente nos últimos anos, o que, evidentemente, de ningún xeito xustifica esa minoración do servicio. O luns, martes e xoves e os venres se seguirá ofrecendo a pediatría a primeira hora da mañán ata media mañán, mentras que os mércores se fará igual, pero de media mañán ata media día. Esa será os horarios que terá o servicio de pediatría, que vai a estar de novo toda a semana, luns, martes, mércores, xoves e venres no Centro de Saúde de Cerceda. Máis temas, falámoslles do DNI, porque se vostede ten o DNI caducado ou lle vai a caducar en breve, ou tamén o pasaporte, que sepa que pode renovalo aquí en Cerceda
porque van a estar un equipo da Unidade Móvil da Policía Nacional o día 9, luns 9 de febreiro, en Cerceda para realizar ese trámite, a de renovar o DNI ou o pasaporte. Todo aquel que queira ten que pedir primeiro cita previa nas dependencias da Policía Local, na planta baixa do Concello. Ten que achegarse ali e daránlle unha hora para ese día, para o 9 de febreiro, para poder renovar o DNI ou o pasaporte en Cerceda. Máis temas, falamos agora das probas para a obtención da ESO para maiores de 18 anos, porque a Consellería de Educación ven de convocar as probas para a obtención do título de graduado en ESO para maiores de 18 anos, para as convocatorias de marzo e de xuño. O plazo de matriculación para a de marzo comeza o 26 de xaneiro e remata o 9 de febreiro. Eso será para os exámenes do 27 de marzo, mentras que para os exámenes do 5 de xuño abre o plazo do 7 ou 17 de abril. Deben presentar a solicitude, deben presentar o DNI e a certificación académica de probas superadas, de ser o caso. As solicitudes poden presentalas nos institutos Eduardo Pondal da Coruña ou no Instituto San Clemente de Santiago, que son os que máis próximos quedan a Cerceda. Poden obter máis información, se queren, no teléfono do Concello 981 68 50 01, ca Oficina de Promoción de Emprego, que dirixe Belén Viqueira e tamén Javier Rodríguez. Ou tamén poden directamente contactar co teléfono da Xunta 981 54 65 49. Máis temas, o Concello de Cerceda, xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia, organiza un programa de promoción da saúde aquí en Cerceda, no Viveiro de Empresas. Abrangue actividade física, alimentación saudable ou benestar emocional. Se vai a prolongar dende este mes de xaneiro ata o mes de xuño con actividades teórico-prácticas. Será no Viveiro de Empresas de Cerceda todos os xoves pola mañán ás 11. Insistimos que se alguén quere sumarse pode facelo, xa comenzou a pasada semana, onte xoves estivo a segunda edición e vai a ser así ata o mes de xuño, insistimos, con diferentes temáticas, a de promoción da saúde, a actividade física e tamén benestar emocional. Si queren inscribirse ou anotarse, é gratuito, poden chamar ao teléfono 881 98 15 53 ou os Servicios Sociais de Cerceda 981 68 60 68. Este próximo luns, o luns que ven, se pode doar sangue en Cerceda pola tarde, no campo da Feira de Cerceda, este luns día 26, dende as 4 ata as 9 estará o autocar blanco doados para recoller as doazóns daquelas persoas que queiran seguir sendo ou ser solidarios co resto. Importante a doazón de sangue para salvar vidas. Este luns 26, no campo da Feira de Cerceda, pola tarde, de 4 a 9, se pode doar sangue. Esta próxima semana tamén é a recollida de lixo voluminoso porta a porta. O Concello de Cerceda presta este servicio de recollida de residuos voluminosos, aqueles que non se poden depositar nos colectores da rúa polo seu tamaño, polas súas características. Esta recollida realízase os últimos venres de cada mes, polo tanto corresponde a este próximo venres día 30. Poden depositarse o día anterior antes das 7 da mañán. Queda totalmente prohibido depositar os residuos voluminosos con máis antelación. Para facer uso deste servicio deben chamar os teléfonos da empresa concesionaria, o 981 69 30 72 ou o teléfono móvil 616 167 131. Aí deben indicar a cantidad de lixo que van a depositar e onde o van a facer. E tamén lle recomendamos lle recordamos que en Cerceda dispoñemos de un punto limpo, donde poden depositar persoalmente ese lixo ali directamente de xeito gratuito. O punto limpo de Cerceda, que está no Acevedo, no polígono industrial, abre martes e xoves de 9 da mañá a 2 e os sábados pola mañán tamén de 9 a 2. Máis temas, falamos agora de unha nova convocatoria de axudas á natalidade da Xunta de Galicia. O Goberno galego volve a activar unha axuda para fomentar a natalidade en Galicia, que ten como obxectivo cubrir os gastos que supón o nacemento, a xestación ou a adopción de un fillo. A cuantía desta axuda é de 1.200 euros durante o primeiro ano e o plazo de convocatoria, a convocatoria actual, termina o día 31 de marzo, polo que están a tempo aínda. Esta axuda se pode solicitar a través do portal web da Xunta de Galicia, donde xa
dende que se puxo en marcha esta tarxeta Benvida, máis de 120.000 familias galegas disfrutaron da tarxeta Benvida, un programa implantado no 2016 co obxectivo de apoiar as familias cos gastos derivados do nacemento de un fillo ou filla, da adopción ou a garda con fins adoptivos. Se trata dunha axuda inicial de 1.200 euros durante o primeiro ano de vida, aínda que esta cantidade se pode duplicar ata 2.400 para un terceiro fillo ou siguientes. No caso de familias que vivan en localidades de menos de 5.000 habitantes, o monto da axuda se incrementa nun 25%. Lembren que se queren solicitala poden facelo directamente a través de a Xunta de Galicia, tamén poden solicitala directamente, insistimos, a través da Xunta de Galicia, a través da súa sede electrónica, e poden pedir axuda para que lle tramiten ou lle axuden a facelo nos servicios sociais da Casa do Concello. Están na terceira planta ou poden chamar por teléfono e pedir cita no 981 68 50 68 60 68. Nos imos cos deportes para esta fin de semana, para mañán sábado e pasado mañán domingo. Temos interesantes encontros, aínda que en algunhas categorías non habrá competición. En canto á primeira categoría, Galicia, o Queixas, que ven de vencer a domicilio, pretende seguir con esa racha de resultados e para elo ten que vencer na casa. O partido é Queixas Cacheiras, este domingo ás 4:30 da tarde no campo da Revolta. Na terceira Galicia, o Atlético Cercedense quere seguir tamén con unha boa racha de resultados e para elo debe de vencer ao Aranga a domicilio. Aranga Atlético Cercedense o domingo ás 5 da tarde en Aranga. Mentras que o Rodís, que tamén ven de vencer a pasada fin de semana, quere facer o mismo na casa contra o Bisantoña. Rodís Bisantoña o domingo ás 4 da tarde no campo das Tinajas en Encrobas. E o San Martiño, que tamén venceu a pasada fin de semana, xoga na casa contra o Carral B. San Martiño, Carral B o domingo ás 4:30 no Roxo. Como decíamos, no fútbol femenino, o Atlético Cercedense líder descansa ou non hai xornada nesta fin de semana. Si xogan os xuveniles do Atlético Cercedense, que xa xogan mañán. Atlético Cercedense xuvenil, Sada. O partido é mañán sábado ás 4 da tarde no Roxo. Os cadetes, pola súa parte, tamén xogan na casa, pero o domingo. Atlético Cercedense cadete, que é o líder da categoría, Bergantiños D, o domingo ás 12 do mediodía no Roxo. Os infantís tamén xogan a casa mañán sábado. Atlético Cercedense Infantil, Carral B, mañán sábado ás 6 da tarde no Roxo. Os alevíns, o equipo A xoga en Pallosaco. Pallosaco, Atlético Cercedense Alevín, o Alevín A, xogan mañán sábado ás 10 da mañán en Pallosaco. E o Alevín B xoga o domingo. Atlético Cercedense Alevín B, Abellá B. Xogan o domingo ás 11:10 no Roxo. Os benxamíns, o equipo A tamén xoga mañán sábado, pero fora da casa. Unión Campestre, Atlético Cercedense, Benxamín A, mañán sábado a 1 da tarde en Montrobe. E o Atlético Cercedense, Benxamín B, xoga na casa. Atlético Cercedense, Benxamín B, Abellá. O partido é mañán sábado ás 11 da mañán no Roxo. E xogan fora da casa os prebenxamíns, en Pallosaco. Pallosaco, Atlético Cercedense, prebenxamín. Mañán sábado ás 11 da mañán en Pallosaco. En canto aos veteranos, en ninguna categoría hai competición, hai xornada nesta fin de semana. En canto tempo, mañán sábado, incluso o domingo, continuaremos na influencia da borrasca Ingrid, centrada ao norte de Galicia. Vai a xerar circulación de ventos do noroeste marcada e achegando liñas de inestabilidade. Teremos mañán, polo tanto, unha xornada con ceos anubrados e con chubascos que poden ser localmente treboentos e que poden vir acompañados de sarabia. Incluso tamén de neve nas cotas por 600-700 metros, subindo pola noite a 1200. As temperaturas mínimas non terán cambios e as máximas ascenderán lixeiramente. O vento soprará de compoñente oeste moderado, con intervalos de fortes en zonas altas e tamén fortes no mar. Sigan tendo precaución na carretera e tamén, insistimos, nas zonas abertas. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción e que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.